Malia estar satisfeitos ante a tan necesaria rehabilitación do CEIP Castelao, dende o BNG de Rianxo botan en falta algunhas cuestións no proxecto construtivo. A principal refírese á accesibilidade, posto que non está prevista a construción de elevadores en ningún dos dous edificios do centro educativo. É unha reivindicación permanente, tanto do BNG como da comunidade educativa, unha serie de proxectos dentro deste plan de rehabilitación. Recordemos que da Consellería de Educación, a través dos fondos Next Generation, no que pensamos que son imprescindibles para este Concello e para este colexio. Un deles é habilitar de accesibilidade aos dos edificios que ten este colexio. Uns elevadores serían moi importantes para cada edificio. Neste momento, os dos edificios carecen de accesibilidade. Tras aprobar unha moción plenaria en xullo a iniciativa do BNG, os nacionalistas presentaron agora unha proposición non de lei, na que ademais dos elevadores solicitan que se aproveiten as obras para a renovación do peche exterior e o acondicionamento da antiga vivenda do conserxe, que permitiría ampliar a biblioteca. A proposición non de lei que temos presentada e que supoñemos que debateremos en breve plazo, aínda non sabemos a data, pero en breve plazo, pois consiste en instar a Consellería precisamente a que, en este momento que se está levando a cabo unha obra, insisto, importante dentro do colexio, que se inclúan a instalación dos elevadores de cada un dos edificios do centro educativo, que se inclúa a renovación do peche exterior do centro e que se inclúa o aproveitamento da vivenda da antigua vivenda que tiña o conserxe para reubicar aí a biblioteca e quedando o sitio que ocupa a actual biblioteca para, efectivamente, outras funcións docentes e outras funcións educativas. Insisten os nacionalistas en que estas actuacións tan importantes deberían estar incluídas nun proxecto de reforma tan ambicioso que supera o 1 millón de euros de inversión.